Estamos pasaos deportes. O Club de Natación Ribeira clasifica 11 deportistas na primeira xornada do Nada e Corre. O domingo celebrouse na Fieiteira a primeira xornada Nada e Corre con máis de 200 participantes e un gran ambiente nas gradas. Con esta competición dase comezo a temporada de triatlón, onde os resultados máis destacados dos nadadores do Club Natación Ribeira foron en categoría Prebensamín Feminina, un primeiro posto para Marta Muñiz, un terceiro para Zaira Corrales ou un quinto para Emma San Isidro. Na categoría Prebensamín Masculina, Diego Castro lograba o segundo posto e Enzo Peteiro sexto. En categoría Benxamín Feminina, primeiro posto para Mariña Romero, segundo para María Muñiz, cuarto para Carlota Blanco. En categoría Benxamín Masculino, cuarto posto para Mateo Crujeiras. Na categoría Levín Feminina, terceiro posto para María Muñiz e cuarto para Ana Rey. En categoría Levín Masculino, segundo posto para Darío Huerta. Na categoría Cadete Masculino, Jorge González lograba o primeiro posto do podium. Quinto posto para Martín López e sexto para Juan Rey. Nesta primeira xornada clasifícanse catro primeiros de cada categoría para o Campeonato Galego da Modalidade, e onde hai unha excelente xornada para o Club Ribeirense que clasificou xa 11 deportistas, quedándose moitos ás portas que terán unha segunda oportunidade o 11 de febreiro en Vigo.